Latero Primero e Sálica ofrecenlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos. De voz, pero non teñen voz. Ese é un tema que nos preocupa tremendamente. Na nosa sociedade... Latero Primero e Sálica ofrecenlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún. Falábamos hai uns intres coa Conselleira de Traballo de como a situación de crise está a precipitar cada vez a máis familias galegas a situacións de verdadeira necesidade, a ter que chamar ás portas de entidades benéficas para seguir subsistindo. Estas estánse a converter hoxe en día nun piar fundamental da sociedade, entre elas a Fundación Amigos de Galicia. Hoxe temos connosco o seu director xeral, Jesús Busto. Moi boa noite. Hola, moi boa noite. Durante o pasado ano, a Fundación Amigos de Galicia axudou a preto de 26.000 galegos e as previsións para este ano, para este 2013, tanto de crecemento económico como de xeración de emprego, non son precisamente alentadoras. Cantas novas persoas agardan a ter que prestarlle atención? Bueno, no que vai de ano se incrementou en 61 familias. Son os meses que levamos? Sí, no que levamos de ano. Estamos falando de 30 familias, por unha media de 4 membros por familia, ese é o ritmo que imos. E nós tampouco temos recursos suficientes como para poder chamar, atender a todas as familias que chaman a Fundación. Pero bueno, as familias que están nunha situación peor, pois intentamos atenderlas a todos. De feito, en prácticamente 2 anos, dende o 2010 ao 2012, casi se duplicou ese volume de persoas o que atende. Dime vostede que xa están prácticamente desbordados. Tiveron que reorganizarse de algún xeito, cambiar a forma de actuar para dar cobertura a toda esta demanda? Sí, nós facémoslo de unha maneira profesional. Todo o que facemos vai en colaboración cos servicios sociales dos concellos, que non é solamente darlles cobrillas necesidades básicas por pagar un aluguer ou para a luz, os alimentos, non? Senón intentamos que esas familias teñan unha salida laboral. En función de canto máis aumento o desemprego, máis familias van caer, lóxicamente, nesta situación, porque as cuantías económicas do desemprego van baixando, entonces as familias van quedando máis desamparadas. Pois me enseñan as familias que atendemos que unha maior parte delas cobran o risga ou están cobrando 420 euros, pois son familias que teñen 2 ou 3 nenos e ese dinheiro non é suficiente para cubrir as necesidades básicas desa familia. Teñen vostedes moitas familias que subsistan prácticamente da beneficencia? É dicir, que non lles entren nin sequera esa renda de integración social, que non teñan ningún tipo de ingreso? Sí, hai unhas familias, pero non é a maioría. Non sei esos casos, se Susana, en colaboración cos servicios sociais, si buscamos que unha solución como pode ser o RIGA, que é un diñeiro non moi grande, pero un diñeiro importante para cubrir unhas necesidades básicas, e pois con outras axudas como as que prestamos nós e outras entidades que existimos, fan posible que esa familia vaya salindo adiante. Profundicemos un poquinho máis neses servizos que prestan vostede. Que tipo de axudas facilitan dende a Fundación Amigos de Galicia? Bueno, nós cubrimos as necesidades básicas de alimentación, a roupa, o calzado, os produtos de higiene personal. E ademais deso, cando empezan os cursos, porque é unha tarefa importante, este ano pasado gastamos 50.000 euros nese, os nenos que lles falta material escolar, pois tamén lles axudamos, e ademais deso, acabamos de sernos aprobada unha axencia de colocación e traballamos tamén na inserción laboral da xente, sobre todo dos xóvenes que, por desgracia, están salindo ao estranxeiro. E ademais deso, pois, cubrimos outra serie como é, pois, a veces mobles, electrodomésticos, pois cousas de primeira necesidade como pode ser unha silla a rodas para un neno. Por exemplo, levo aí unha que acabo de recoller que é para un neno de
das neves, non? Que é un bebé porque é triste. Esta muller que acaba de ter este neno non ten nin para darlle de comer ao crío, nin unha silla de rodas. Pois son cousas que parecen que non están na sociedade actual, pois están na sociedade actual. E aí, pois, traballamos para cubrir esas necesidades. E aparte deso, tamén axudamos os comedores sociais que están, digamos, asociados con nós, e, pois, nos distribuímos desde Vilagarcía a fruta para todos estes comedores sociais e outro tipo de produtos. Falamos dun volume de axuda moi inxente. Vostedes contan evidentemente con recursos económicos cos que teñen que cubrir todo este traballo que realizan. No 2012 máis ou menos barallaron uns 2,5 millóns de presupostos. Deste montante, canto reciben de axudas de administracións, canto da solidariedade, por dicir así, de particulares? Isto é moi fácil de explicar, mas quero que a xente lle quede claro de onde salen todos estes recursos. Salen dos fondos europeos loita contra a pobreza, que o ano pasado o goberno español aportou cerca de 60 millóns, que son fondos europeos, como dixen antes. A fruta que se consume unha gran parte é do goberno español, que nos la poñen aquí, son tralles inteiros. Agora vamos a inaugurar unhas naves onde vai haber cámaras para poder refregar esa fruta, e aquelas entidades que nos axudamos poden coller a fruta e dispoñan de fruta todo o mes. E depois temos unha parte da Administración, da Xunta de Galicia, diputacións, concellos, e unha parte fundamental, que son as empresas galegas e a iniciativa privada. Hai desde colexios, e cada vez hai máis xente solidaria. Por exemplo, hoxe pola mañá sei que os funcionarios do Concello de Vilagarcía están axudando neso, levan xa tempo, colexios, todo eso, pois fai posible que todo isto xunto canalizámoslo ben a través dos servicios sociales para darlle salida a esa xente, pois é viable todo isto que facemos. Porque para acceder ás axudas que vostedes prestan hai no que facer mediante os concellos exclusivamente, son eles os que canalizan. Non, exactamente, non, porque é un volumen tan grande que ten que ser así. Pois nós non temos capacidade nin para controlar familias, nin para ser, pois non lle daríamos alimentos ou roupa a calquera que viñera a pedir, e así non é. Ten que ser a través dos servicios sociales. Ahora, se unha familia, sobre todo este neno, está nunha situación difícil e nos chama á porta, nos atendémosla inmediatamente. Despois estudiamos se esa situación é real ou non é real. Non é ao revés, eso é así. Pero, bueno, son os servicios sociales dos concellos, nós en colaboración con eles, os nosos servicios sociais, os que analizan as situacións e se busca dar unha salida, primeiro, cubrindo esas necesidades, depois será o que, digamos así, no eido de traballo, pero, bueno, que está moi difícil, pero, bueno, aí traballamos tamén. De todos estes servizos que prestan, cale quizáis o que máis destinan maiores recursos? Non sei se aportar comida... Si, a alimentación, si. A alimentación é o que aumentou moito nestes 2 anos, pois todo o que ten que ver con pagos de luz, alugueres, todo isto aumentou moito. Depois tamén que pretendemos, aí traballamos que os nenos non queden moi discriminados nos colexios, que non lles falte o seu material escolar, sobre todo esas familias que están nunha situación peor, pero volvemos ao mesmo, a todas as familias non as tratamos igual, non é un que teña, sabemos a renta que ten esa familia en función se a vivenda é propiedade, se está en aluguer, en función de eso, pois lle aportamos os recursos que consideramos adecuados sobre unhas tablas que temos para cubrir as necesidades básicas. Falaba vostede aí uns intres que viña de recoller unha cadeira para un neno, para unha familia. Mulleres e nenos son precisamente quizáis os colectivos máis desfavorecidos ou máis afectados por esta crise nos que vostedes se centran. Bueno, eu creo que os nenos, porque mira, hoxe falaba nunha reunión que tiñamos, falábamos da violencia de xénero, que é unha lacra da nosa sociedade, esos nenos que sufren esta crisis, alguén fala desos nenos, os direitos desos nenos, os direitos que a ONU declarou da infancia, que hai unha tabla que é moi bonita. Alguén ve, aparte cando ve alguna barbaridade que algún neno morreu, por exemplo, como esos nenos que de violencia de xénero, que non deixa ser que mataron, que están agora en xuicio na Coruña, que eran 2 xemelgos. Alguén ve que os nenos non teñen voz. Non teñen voz. As persoas que somos adultas, máis menos, con a súa problemática, temos algo de voz, pero os nenos non teñen voz. Ese é un tema que nos preocupa tremendamente. Na nosa sociedade, a veces non falamos de todo este colectivo de persoas que se encontran desarraigadas na nosa sociedade
a base o neno, porque o neno ten que se desenrolar e o día a mañá, en función do cauce que lle damos a ese neno, vai ser unha persona adaptada á sociedade, vai ser unha persona conflictiva. Se collemos a prensa diaria, se fixeron un estudio real de actos que hai de, pois non sei, de atracos, de problemas, son de nenos que a veces teñen unha infancia moi difícil. De feito, chama a atención un dos últimos datos publicados pola UNICEF, que 104.000 nenos aproximadamente en Galicia vivían en situación prácticamente no umbral da pobreza. Entón, imagino que vostedes tamén se centran en loitar contra isto. Sí, pues, non é básico, é o que estaba dicindo eu. Quen é a voz de esos nenos? Ningún. Porque un protesta, a veces, por desgracia, sí, que participo. Nós estamos atendendo preto de 300 mulleres que sufren violencia de xénero en Galicia. Queres ou non, pois, cando sale unha salvajada disto, que alguén mata a alguén, a prensa, pois, durante uns días, digamos, a sociedade se sinte aí un pouco alarmada. Pero todos estes nenos que sufren violencia diaria, que lles falta o que é básico, que é a alimentación, que é a roupa, poder ir ao colexo, cubrir todas as necesidades que ten un neno, non de protesta o neno, en ningún lado. Entón, a sociedade debemos concienciar de que eso non debemos consentir que a parte máis débil da sociedade, que son os nenos e os vellos, teñan estes problemas que ten a nosa sociedade neste momento, neste tempo de crise que vivimos. De feito, os máis cativos, precisamente ia dirixida unha das súas últimas campañas, a de Doa un biberón. Que balance fan? Bueno, moi ben. A parte do que se consigue, porque semanalmente, máis ou menos, preto de 1.000 euros se destinou a xente solidariamente aportou aí, concienciamos a xente que hai bebés, como digo isto, porque este é un pa un neno das Neves. Un neno, máis ou menos, ven consumindo 5 botes, os que non teñen a suerte que súa nai o pode amamantar, 5 botes de leite. Cada bote de eso, pois, costa entre 8 e 10 euros, faz por 5 botes, falamos de 40 ou 50 euros, que é mensual solamente en leite. Despois hai que poñer as papillas, pañais, todo eso. Ese é o gasto que ten un neno. Se a familia non lle pode aportar eso, non é. Entón, quixemos e queremos concienciar a sociedade de que a un crío así non lle debe faltar o que é básico, que é a alimentación, como é lógico, todo relacionado coa higiene, non? É un gran éxito. Hoxe, por exemplo, estivemos nun colexo en Caldas de Reis, con a campaña que está facendo o propio colexo para concienciar, fazer que a xente participe en todo isto que se fai, porque a sociedade civil é unha parte fundamental no que estamos a facer. Isto non é unha cousa que inventemos 4, nin 100, isto é a sociedade civil, todos podemos aportar algo, e todos nos debemos concienciar que os máis débiles nós tamén debemos axudarlles a que non sean tan débiles. Incentivando esas campañas, teñen tamén agora en marcha esa de endulzando situacións, que parece mentira, pero tamén en crise estas familias non poden acceder a algo tan básico como un doce, un biscoito, algo. Bueno, non é solamente eso. Eso puxemos porque nós hai unha serie de produtos, para que a xente faga unha idea. Este ano vamos a consumir alrededor de 1 millón de litros de leite. Entón, hai unha serie de produtos que xa temos máis ou menos cobertos, non cobertos, pero en diñeiro sí que vamos ter coberto, pero hai unha serie de produtos que non temos, entre eles o azúcar. Para un neno, a azúcar é básica, non é exceso, que trae moitos problemas, pero un neno necesita o azúcar. Nós, concretamente, todos os nenos para o desayuno estamos dando cacao, non vou dar marcas, pero, bueno, é cacao coas súas galletas correspondentes para cubrirlle o desayuno. Tamén leva zumes, bueno, eso vamos cubrindo. É un dos produtos que carecemos, que antes o tiñamos, porque eran excedentes agrarios españoles, que agora non temos na actualidade, necesitamos, pois, azúcar. Como é tanta xente, pois non necesitamos 2 kilos, necesitamos moitos kilos. Esta campaña, por certo, xa aproveitamos, está en vigor ata o 31 de marzo. Sí, intentamos facer para que a xente, como dixen antes, se conciencie, aparte dos grandes resultados, é que a xente se conciencie do que se fai, do que facemos, e despois vamos dando a conocer o que se fai, a donde chega iso, e o que realmente aí na nosa página de Facebook, pois ven todo o que se recolle. Por exemplo, onte chegaron 20 botes de leite de eso de Barcelona,
E hoxe, afortunadamente, a través dos medios que temos na actualidade, a sociedade está cambiando moito, non é solamente, digamos, un entorno reducido, hoxe o mundo é global. Falamos deses alimentos que aportan, comentábame antes, de que se adaptan ás necesidades de cada familia, ou fanlle un pouco a carta, por dicilo así. Nos paquetes de comida, por exemplo, cal é o contido estándar ou como se distribúen? O básico é a leite, non? A alimentación, pero leva pasta, leva conservas, leva carne, que principalmente, se me permite, hasta vou dar as marcas, que sei que alguna anda mal. Por exemplo, a carne de Coren, que estamos falando de primeira calidad, unha empresa que non lle vai moi ben, que o cual sentimos tamén que a ver se arregla os seus problemas, como é Pescanova, non está proporcionando unha gran parte do pescado que consumen esos nenos. E pois hai unha serie de empresas do tipo local, por exemplo, como a Gicilmar, que ainda estuvo hoxe pola mañá co seu xerente, bueno, co seu dueño, que nos aportan pois pescado. O cubrimos desde o bebé que nace, que lle cubrimos a alimentación, e pois os nenos teñen coberto pastas, como dixen antes, arroz, carne, pescado, todo eso está coberto, vale. Falamos de empresas que ceden estes alimentos, pero tamén imagino que haberá xente particular que doa tamén alimentos. Claro, que é unha empresa que non lo proíba ademais. Estes días entraron solamente unha conserveira cerca de 20 palés, que máis ou menos é unha barbaridade moi grande. Depois hai unha serie de empresas, como é Frisa, que é unha serie destas empresas, que cando temos carencias de produtos, nos apoyan, que claro, non é o mesmo que veña un tráiler dese produto que andar pouco a pouco. Pero os cidadanos se ten que concienciar que ese pouco a pouco fai moito. Un fito tamén importante no servizo que prestan foi no 2009 poñer en marcha ese servizo da lavandería, sobre todo no que atinxe a roupa que vostedes donan. Máis ou menos, canto volumen de roupa manexan? Pois o ano pasado manexamos cerca de 60.000 prendas de roupa. E tamén quero desde aquí facer un chamamento, que a xente non bote nos contenedores que hai por aí a roupa. Esos son empresas privadas que aparentemente son ONGs, non é verdade. Son empresas privadas que se dedican a comercializar esa roupa que se bota nos containers. Pois que lla dean a Cáritas ou que lla dean que nós ao fin e ao cabo facemos é reciclala e volverlla a entregar ao ciudadano. E non, se tú lle das a Humana ou lle das a SOS África ou lle das, eso venden a roupa. Esa roupa non vai para nenhuma ONG. Non chega ás ONGs? Non chega, non. Esas son empresas privadas. Eso ten que ter a xente claro, que cando bota aí a roupa, esa é unha empresa privada. Que, por exemplo, o Humana, o ano pasado, facturou 14,5 millóns de euros. Entón, é unha empresa privada, eso non é unha ONG. Ainda que aparentemente, algunhas destas que citei, e outras que hai, pode aparecer como ONGs, non é verdad, son empresas privadas. Entón, eu lle digo que a xente, bueno, cada un é libre, faz o que queira, pero que yo entregue a entidades, para enseñar a Cáritas, a nós, ou outras entidades que entreguemos esos produtos reciclados, lavados, planchados, como facemos nós, gratis outramente a xente que o necesita. Reciclan esa roupa no servizo de lavandería, pero tamén é certo que teñen especial tacto, por dicilo así, coa mocidade, porque é un tramo de idade bastante complicado. Nese caso, roupa nova. Bueno, a roupa interior é toda roupa nova, non? E pois aos críos entre 10 e 20 anos lle damos roupa nova, non? Que aí tamén hai que dar as gracias a Florentino, a Adolfo Domínguez, a moitas empresas galegas que nos aportan esa roupa, que é moito diñeiro, é moita roupa, e fai posible que estes rapaces non sintan ningún tipo de discriminación, porque todos fomos rapaces, eu tamén non fun, bueno, ainda que ni a miña época, oxalá tuvera esta roupa, pero non había, que os críos non se sintan discriminados ao ir aos colexios. Está cambiando nos últimos tempos o perfil do usuario que acoda a vostedes? É xente normal, antes podíamos falar digamos, de etnias, pois, non vou citar neutro. Todos sabemos que son, podía ser así, agora non é así. Hoxe, o da escaleira de arriba ou a escaleira do lado pode ser un destas familias que temos que atender. Familias que intentan mantelo anonimato, esa figura do pobre vergonzante. Aí tratamos nós temos os camións e as furgonetas, e algunhas non están rotuladas de nada, pretendemos, cando esos dan os seus casos, que nadie se sinta molesto.
Vostedes tamén, o comentaba antes, intentan non só prestar esa axuda, senón tamén favorecer que estas persoas que non teñen unha fonte de ingresos accedan ao mercado laboral. Sí, tamén, sí, parece que está moi duro eso, pero bueno, aí estamos, sí. Están traballando de feito nunha axencia de traballo. Antes falaba a conselleira de todas estas, digamos, estas persoas que poden ir a traballar un mes, 2 meses, que antes a Riga eso non lle permitía porque lles acaban, pero agora eso, a lei, co cambio da lei, pois van poder traballar esos 2 meses, un mes, ou enseñan na vendimia, ou que seña, e é bon que as persoas, sobre todo os que están en edade de traballar, non se desenganchen do mundo laboral porque despois costa moito integrarse. Que servizo van a ofrecer vostedes como parte desta xencia? Igual como vamos, hai que ter en cuenta unha cosa, mira, Unha especie de oficina de empregos. Sí, pero espero que funcione algo mellor, porque o INEM non chega ao 3% das persoas que contrataron o ano pasado a través do INEM. Eso eu creo que está obsoleto, teñen que cambiar. O INEM non debía ser solamente ir ali a sellar, debe ser profesionalizar eso, non sei de que maneira, que eu non sou un profesional, e nós o que pretendemos é, hoxe en día, cos medios que hai, chegar ao mundo laboral real, porque hai moitas empresas, sobre todo no mundo da conserva, que ainda que algunas empresas que teñen problemas, pero tamén hai moitas empresas que están aí renovando personal, están aí onde temos que chegar nós. Isto non é de pensar que agora vou ter un puesto indefinido, pero se tes 6 meses, 12 meses, pois che dá unha salida, che dá para poder entrar outra vez no mercado laboral. En principio terán centralizado ese servizo aquí en Vilagarcía. Sí, pero vamos a ampliar. Vamos a comenzar e despois vamos a ampliar, eso sí. A toda Galicia pretenden instalar? Bueno, pouco a pouco, que isto non é... Nós quixéramos, pero os recursos son os que temos. Montar unha oficina ten un costo moi alto, e hai que ver que eso seña eficaz, despois de ser eficaz. Pero hoxe en día, cos medios que temos tecnológicos, é fácil atender a un de Ribadeo, de Lugo, desde Vilagarcía. Non fai falta estar en Ribadeo para atendelo. Como complemento a esa axencia, por dicirlo así, de colocación, case tamén impulsan a formación das persoas. Hai pouquiño entregaban os diplomas en Vilagarcía de xente que participou en cursos. En Cambados tamén. Hai nada. Sí, bueno, despois sempre pretendemos que desos cursos, e agora vamos, dentro un pouco, vamos a contratar unha xente máis, que desos que realizan os cursos ir contratando. Non son os contratos, facemos aproximadamente un ano, que esa xente pois non os teña aí, son principalmente mulleres, para que vayan circulando e vayan entrando, como dixen antes, outra vez. Que criterios se seguen para fixar as materias, por dicirlo así? Bueno, nós pretendemos que sean cursos que señan prácticos, chamemos desta maneira. Despois tamén vai enfocado a xente que realmente lle seña fácil despois poder acceder a un traballo. Non estamos falando unhas persoas que non teñen moita formación, non podes facer uns cursos que non teñan adaptados a eles. Tens que facer uns cursos que teñan adaptados a eles para que despois lles pode dar unha salida. Eu creo, por exemplo, unha cosa que estamos traballando, a ver como nos sale a cosa, é que toda a roupa, por exemplo, que pode haber tiendas de reciclado de roupa, pero eso non é solamente eso, que pode haber todo que lavanderías e todo eso, que para mulleres, pois eso ven moi ben e é unha salida laboral adecuada. Falábamos antes de campañas en marcha de recollidas de alimentos, pero tamén neste sentido, na contratación, teñen en marcha esa de véndese unha ilusión a través de Facebook. Pois sí, eso foi das donacións que nos fan, por exemplo, isto foron de uns centros, nos regalaron unhas mesas, e con eles, que é unha asociación magnífica que hai en Vilagarcía, os rapaces e as rapazas pois decoraron e pintaron as mesas, e o diñeiro que se saque con eso pois se vai destinar a contratar unha persona. Podense mercar, lembrámoslo, para toda aquela xente que estea interesada a través de Facebook. Sí, a través de Facebook. Aí poden mercar as mesas, son as mesas que verán pintadas con as mans de uns nenos, que foron eles que as fixeron. Creo que cada mesa, non estou seguro, creo que costa 56 euros, e todo ese dinero que se recaude vai ser para contratar, creo que principalmente vai ser unha muller con esta situación das familias que temos con nenos para que teña un posto de traballo. Falábamos antes de que tamén prestan axuda ao pago de alugueres, de facturas da luz. Imagino que tamén nestes últimos meses se viu incrementado ese Aí temos moitos problemas, porque a demanda que ven é tremenda e os recursos que temos son os que hai. Claro, ti vas aos bancos e tens que pagar ali a luz. Eu a veces o fago eu sei de que
do que vai. Hai concellos que o temos moi ben organizado, por exemplo, non sei, Rianxo, un concello destos, que hasta o alcalde nos donou a súa paga, pero a paga non é para a fundación. O 20% desa paga foi para mercar alimentos, pero o resto reinvirtes outra vez no concello de Rianxo. Entón son os servicios sociales que nos indican a onde vai destinado ese diñeiro, e con ese diñeiro pues, estamos pagando luz ou eso. Quero decir, en función da implicación que teña o concello, nós tamén responden claro, en consecuencia. exactamente. Na zona dos Salnes manteñen convenios con 11 concellos, teño entendido, como me menciona tamén o Barbanza con Rianxo, con Ribeira. De todos estes municipios, en cal é maior a necesidade ou en cal están a traballar máis? Vai en función da población, lóxicamente, claro. Moito máis terá que ser Vilagarcía ou Ribeira, que teñen máis población que outros que teñen menos. Vai en función da población. Pero mediante este convenio os servizos que prestan son igualitarios en todos os concellos? Sí, son igualitarios, máis ou menos, sí. Pero, por exemplo, hai concellos que funcionan mellor, pero vai en función dos servicios sociais. Desde logo, na provincia de Pontevedra, onde máis a xente atendemos é na cidade de Pontevedra. E hai colaboración entre as propias entidades benéficas, quero decir, manteñen contacto? Te dicía antes, por exemplo, a fruta que ven a través do goberno de España, somos nós que na distribuímos, pero non hai, pero nós, por exemplo, fai uns días Cáritas de Vilagarcía nos axudou aí con alimentos, e cando eles lle fan falta, o mesmo, eso, aquí o que se trata é a xente, non de... Sí. Falábamos dese aumento no número de persoas que demandan a súa asistencia, pero imagino que non sei se a medida que se van incorporando xente tamén hai outra que atopa traballo, que logra sair desa situación e que, por sorte, por dicilo así, xa non precisa a súa axuda. É moita? É destacado? Sí, bueno, sí que é moita, sí, porque hai un seguimento. Aquí non se trata de vamos a ter unha familia aquí 6 anos, ainda que por desgracia temos a unha que leva moi tempo, pero intentamos que as familias vayan salindo, non poden estar nesta situación indefinidamente. E hai familias que sí, afortunadamente van salindo, e claro, se van deixando, digamos, sitio a outras que veñen aí de... Aparte, cando unha familia está acostumada a ter un nivel de vida normal, o seu traballo, ou perde, despois as prestacións sociales van baixando, iso é un show, cando un chega a cobrar, tes 2 fillos, cobras 420 euros, eso é tremendo. Entón, aí te ves desesperado. Despois xa, como a toda na vida, pois vas te recuperando, vas buscando por aí algo de a unha salida laboral e vas salindo, pero ese choque é tremendo. E a marea de xente necesitada vai acompañada tamén coa marea solidaria? Hai moitos máis persoas que colaboran? A xente é moi solidaria, eso nadie pode decir o contrario, porque o que facemos as entidades sería imposible sin contar coa xente. Entonces, e aquí non se trata de isto é a Fundación Amelicia ou é non, aquí o que se trata é de axudar a xente que, aparte de ese nombre, coordinar unha serie de axudas e de recursos que temos para beneficiar a todas estas persoas que o necesitan. E como colaborar con vostedes? Pois, de moitas maneiras. O que se queira facer patrono da Fundación pode facer, o que queira ser colaborador, o que queira ser voluntario tamén. Aquí non, está aberto. Agora vamos a inaugurar unha nave nova que é propiedade de Adif, de 1.600 metros cuadrados, que nos vai permitir... Vilagarcía. Sí. Nos vai permitir maior capacidade de distribución, maior capacidade de actuación. Entón, aquí o que se trata é de... Isto é aberto, que irá vir aquí, ali ten as nosas naves, nosas oficinas, e ali pode comprobar o que se fai diariamente. Pois con esta chamada colaboración rematamos. Moitas grazas, Jesús Busto, por estar connosco esta noite, e parabéns tamén por toda esa axuda que prestan. Pois moitas gracias a vos, vale? Con esta entrevista rematamos. Latero Primero e Sálica ofrecéronlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros.
reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún.